Boas! Están connosco no comezo dunha apaixoante viaxe. Queremosles propoñer unha travesía polo mellor da nosa cultura, dos nosos povos, vilas, xentes e lugares. Dende hoxe poderán encher connosco unha mochila a que nos acompañará nunha viaxe polas festas culturais e gastronómicas máis destacadas da nosa xeografía, do noso país. Porque temos moito que descobrir, porque temos moito que ver e porque podemos facelo xuntos. Acompáñennos, aquí comeza a nosa viaxe. Bos días, xente, que tal? Benvidos a Sabucedo, na comarca de Tabeirós, un pequeno pobo do interior de Galicia que agocha unha das festas máis importantes do noso país, a Rapa das Bestas. Aínda que non se sabe exactamente a orixe deste ritual de loita entre o home e a besta, segundo parece, todo está vinculado ca Igrexa nos seus comezos. Hoxe en día a Rapa das Bestas é declarada de interese turístico internacional e xente de todo o mundo achégase até aquí para ver os aloitadores e as bestas aquí no curro de Sabucedo. Voceciña, nos non imos ser menos, non? Comezamos! Bos días, amigos! Comezamos! Na tarde de onte coa baixa, cando os veciños de Sabucedo van na procura dos cabalos que están espallados polos montes de Quireza, Souto, Cuntis ou Campo Lameiro, ata xuntalos en Cataroi, que é un terreo que está por riba da vila onde estes cabalos poden comer, beber e coller forzas para a loita que lles espera cos mozos e mozas de Sabucedo. Imos ir ata ali, pero vou procurar unha compañía moi especial. Vide. Hola, Iván. Hola, Marta, que tal? Benvida a Sabucedo, en primeiro lugar. Moitas gracias. A ver, veño eu aquí na túa procura porque sei que eres moi especial e vasme poñer o tanto que sucede aquí. Sí, aquí foi onde primeiramente os primeiros veciños de Sabucedo que realizaron a rapa, según as noticias que se ten, non? Acurrabas esta zona, é dicir, facíase unha especie de peche, supoño que con algunhas destas pedras, con paus, e aquí as poucas bestas, porque daquela non había tantas como hai agora, non? As poucas bestas que había, os veciños pois rapábanas e facían o que era aquí a festa. Entón, aquí é a orixe desta festa. Pois sí, aquí estamos mesmo na orixe, non? Aquí é onde os primeiros veciños de Sabucedo, que conta a lenda que foron dúas irmáns que, para librarse da peste negra, ofreceronlle un par de eguas, bueno, supoño que un cabalo tamén, a San Lourenzo, que é o patrón daqui de Sabucedo. Entón, como se libraron, pois decidiron honrar a San Lourenzo, pois rapando as bestas. Entón, a principios do século XX, decideuse construir o curro, o primeiro curro que houbo, que non é o que hai agora actualmente, que está aquí mesmo ao lado. É isto, non? Este muro. Sí, isto é o que se conserva do curro vello. Este era xa unha construción un pouquiño xa máis complexa, quero dicir, porque xa eran uns muros gordos, para que as bestas non os saltaran, xa a xente se poñía encima deles para ver a festa. E foi un feito moi importante do curro porque foi donde se pudo cobrar entrada aos visitantes, porque xa eran moitos. Hoxe, que é sábado e o domingo, a xente que quere acudir ao curro, como hai tanta expectación, témonos na obriga de cobrar entrada, porque senón entraría todo o mundo e non poderían ver nada ninguén. Por aquí subían, non? Por aquí subía a xente, sí, para ver a rapa. Vían, tal... E os cabalos estaban aí? Os cabalos estaban aquí, sí. É importante saber que, facíase daquela, síguese facendo agora, separábanse os potriños, porque para que non sofran ningún dano. Ben, pois xa estamos na exposición, que recolle un pouquiño o que é a historia audiovisual da rapa.
Aquí, por sorte, temos moitos fotógrafos que teñen moito nivel internacional e que veñen aquí facer o seu traballo. Pero Anxo Cavada é un fotógrafo que é de Sabucedo. Son aloitadores, son as persoas, porque son equipos de 3, que agarran os animais para que unha cuarta persoa, que é o que corta as crins, pois poida cortar as crins sin perigo, tanto para a súa persoa como para o animal, evidentemente. Este, entón, é o curriño, non? Sí, aquí, bueno, donde se gardaban os potriños para que non sufrían ningún dano, non? Temos aquí unha moi boa vista porque viven precisamente en todos esos montes de por aí. Estes son os montes por onde están as bestas soltas. Eles ocupan unha área moi grande. No día donte, nós imos andando por eses montes todos, imos rodeando as manadas con grupos de xente, as manadas que aquí chamamos greas, e traemos as greas xuntas hasta un punto de encontro, e dende ese punto de encontro traémolas para un peche que hai aquí, que se pode chamar do castelo. Bueno, dormiron a noite donte, e agora irémolas buscar. Pero non haberá que ir camiñar ata lá arriba. Non tan arriba, é aquí un pouquiño máis perto, pero un pouquiño hai que camiñar. Aquí esta festa é unha festa de camiñar e de contacto coa natureza, requiere un pouquiño de esforzo físico. Un pouquiño. Un pouquiño, non calquera pode facelo, Bueno, porque quero ver os cabalos, que son moi bonitos. Pois claro, pois aí imos. Toda esta xente aquí? Pois toda esta xente é a que vai subir agora a traer os animais, as bestas, para Sabucedo, porque están aquí, como che dicía antes, nun peche que está aquí no monte, pero xa bastante perto de Sabucedo, para que despois xa se vayan metendo no curro. Algúnas non collen todas, porque son 400, e despois pola tarde celebrará o curro, pero agora o que vai facer esta xente, que está aquí xa reuníndose, xa imos a ir agora nun anaquiño, que como che dicía antes, esperemos que nos acompañes, e nada, despois xa baixaremos todos xuntos. Pois eso empezase de adolescente, e vas empezando con alguén que ten experiencia, que te vai ensinando, tens que ter xa unhas condicións innatas, ter unha valentía, porque é unha actividade perigosa, e despois, pouco a pouco, vas aloitando bestas un pouquiño máis grandes, empezas con potros, así con potros de un ano, uns meses, non? Que o primeiro que fan os rapaces é apartar os potros, e despois, xa cando tes unha idade de 17, 18, pois, bueno, xa formas un equipo, normalmente con outras 2 persoas da túa confianza, e aloitan, normalmente a persoa que máis pesa é a que suxeita do rabo ao animal, e as persoas máis áxiles son os que se dan un salto para atraparlle a cabeza. É unha técnica de contacto co animal que ten moita maña, máis que forza, quizáis. Coas crins antes vendíanse, porque eran usadas para fabricar cepillos, sobre todo. E nada, esta é unha das zonas de acampadas que hai, e nada, a xente ven sobre todo a disfrutar da natureza. É unha das 4 festas galegas declaradas de interese turístico internacional. Internacional, sí, conseguimos esa declaración que nos dou moito traballo no ano 2007, porque tuvemos que acreditar que realmente tiñamos unha presencia mediática internacional. Nós conseguimos ata, que foi o máis así pintoresco que conseguimos, foi unha reportaxe feita por un periódico da India, están os de National Geographic agora neste momento. National Geographic? Sí, realizando unha reportaxe con a parte bastantes medios. Gustache a paisaxe? Encántame. En principio son uns animais que viviron sempre durante toda a súa vida en liberdade, que nacen no monte, críanse no monte, viven en manadas, alimentanse só do que dá o monte, non reciben alimentación por parte das persoas. Isto é durísimo. Nestes traballos de baixalas participa moitísima xente de fora. O mellor é do 60-70%. Bueno, hai algunhas críticas de asociacións, de que se lle pode causar un estrés ao animal. Unha das funcións da rapa, a parte do ritual que falábamos antes, tamén era que ao cortarlle os crins, moitos dos parásitos que aniñan nas crins, pois xa non están ali.
xa están subindo, as bestas xa se están subindo para aquí, para a saída, e unha vez que estén todas reunidas xa as baixaremos para Sabucedo. Entón vamos esperar aquí un pouquiño a que se agrupen todas e despois iremos baixando xunto a elas. Se vemos que van tranquilas, non se fai nada. Se vemos que se acercan cara a nós, pois facemos... Corremos. Non, non. Marchamos. Quedamos quietos, abrimos os brazos para que nos vexan ben e berramos un pouquiño. Así? Sí, eso. E velaí baixan as bestas, conducidas polos homes e mulleres de Sabucedo, nunha especie de acordo que dicta xa a historia e que cada mes de xullo os leva polas mesmas corredoiras. Eu penso que ti xa lle estás collendo perfectamente o tranquillo, non? Como se di. Aí, non? Sí. As bestas hai que quedar un pouquiño lonxe delas para que non se asusten. A forza dos cabalos convertida en tradición é un espectáculo para os visitantes que se contan a milleiros e que agardan a loita sen armas que bestas e homes librarán pola tarde. Unha loita que honra o animal e reconforta os aloitadores. Pois esta tarde verase quen domina a quen. Foi unha pasada, Sí, gustou entón. A min encantoume, porque... Bueno, pois alégrome que che gustara esta parte da festa, non? Que é a baixa. Pois pola tarde xa no curro... Xa no curro, xa ali coñecerás os aloitadores e verás a parte do curro que tal vez para moita xente é máis espectacular. Ben, amigos, pois se as bestas teñen algo de tempo, ata 6, para xantar e coller folgos, a voceciña máis eu tamén tenemos que xantar algo, non? E teño entendido que na estrada fan un salmón boísimo. Salmón! Sí, salmón. Pero a ver se pagaste algunha vez, que levas un verán as miñas costas... Non, Marta, non te equivoques. Fago a saúde de todos os que nos están a ver. E ademais, quen pagou as sardiñas de San Xoán? A voceciña. E os pastéis das clarisas de San Telmo? A voceciña. E en Oroso, quen pagou aquel viño no campo da feira? A voceciña. E na feira do viño de Sober... Vas vir ou quedas aí? Está ben, vou. Dende que no ano 75 o restaurante Nixon abrir as súas portas é unha cita obrigada para os amantes da boa cociña. Imos coñecer un pouco da gastronomía desta terra. Imos aló. Nas mesas do restaurante Nixon sérvense pratos modernos, lixeiros, creativos, orixinais e sempre ben presentados. A súa base de cociña caseira non perde de vista en ningún intre as súas raíces locais. Ademais do salmón, facendo honra á festa do salmón de A Estrada, os pratos de verduras, mariscos, arroces ou carnes son tratados con especial esmero. Non debemos esquecer unha coidada bodega e un trato personalizado para decidirnos por este restaurante típico da zona cando cheguemos a Estrada, unha excelente opción culinaria da que Marta xa está a dar boa conta. Hola, Tito. Hola, Marta, ¿qué tal? Que tal? A ver, veño xantar que creo que sodes especialistas en salmón. Eso sí, somos los mellores, Sí? indudablemente, pero tens que traballar un pouco primeiro. E como? Porque hai que facer un plato, pon un cada man, por favor. Ten moita retranca este Tito, Estes da Estrada... A ver, que fago? Agora vai collendo láminas de salmón. Así xa camán, non? Sí. Agora vai poñendo unha... Vai poñendo así. Así. É que eu, Tito, non son moi especialista... Na cociña, pero... Nisto de decorar. Teñe que deixar un hueco no medio. Eu aquí fago de todo, Vou cas bestas, ao monte, veño pa aquí co salmón. Vai poñendo cerrando xa. E agora cerra co outro. Con ese que queda aí, non? Sí. Eso é. Vale. E agora? Este é salmón afumado. Salmón Isto é afumado. erizo. Erizo de mar. Sí. Moi ben. Collo un pouquichiño. Eso é, pono no medio, un pouco máis, eso é, así. E agora, isto é un vinagre con mel, que fai un agridulce que tes que
poñer por encima e alrededor. Vale. Por alrededor. Un pouco máis. Pois outra e porlle aceite. Un poquinho aquí, non? Dentro. Bien, e agora igual que... Decoración. E aí tes un plato de salmón de la nueva cocina. Nouvelle cuisine. Eso é. Aquí, en Nixo. Moi ben. Ben, pois chegou a hora de ir ao curro. Xa, outra vez a currar. Non, home, non, o curro de currar non, o curro da rapa. Ajá. Pero non só de rapas viven en Sabucedo, non? Entre o extenso patrimonio natural e cultural que podemos atopar no concello de Astrada, destacan aquí en Sabucedo a Ruta dos Muiños. Imos visitala, non? Home, Juan, ti por aquí? Que tal, Marta? Ves a dar unha volta pola Ruta do Muiño de Sabucedo? Sí? Sí. E xa que estás ti por aquí, pois xa me podes explicar un pouquiño a Ruta dos Muiños. Pois, bueno, vamos a empezar polo muiño máis característico da zona. Vale. É o muiño do Mestre, restauraron no ano 2009. Daste conta que non é un muiño a uso, non? Oh, e ten... Ten un forniño onde facían o pan cando viñan a moer. E ten unha peculiaridade este muiño, Cale? que ten unha serra, onde facían os taboleiros, aproveitando a forza da agua. As vigas, cando se recuperou, estaba moi deteriorado, hubo que facelas. As vigas grandes, sí, son tradicionales, toda a maquinaria original do... É original, é que... Todo original. O sistema de poleas... Este lugar non é apto para xente moi alta. Non, e sabes todo os artilugios de poleas con que se movía a serra e utilizábase tamén, ali está donde está conectada a pedra de moer. E hoxe en día funciona. Sí, sí, perfectamente. Despois do patrimonio cultural que temos aquí en Sabucedo, unha representación, temos un patrimonio natural hermosísimo, non? E cantos muiños máis ten esta ribeira? Esta ribeira conta con 7 muiños máis. Non están restaurados como este, están restaurados externamente no interior, falta moito por facer, pero bueno, é un sitio moi agradable para pasear. Marta, temos que marchar. Imos. A Valetía dos Aloitadores. Imos logo. Como xa vimos pola mañá, dous elementos principais do curro son os aloitadores e os cabalos. Imos intentar falar con algún destes aloitadores encargados de domar as bestas. Que ben, ha de ser algo parecido como eso que fixen eu no San Telmo de Tui. Lembrades? Hasta logo. Bueno, aínda que se cadra é un poquinho máis valente. Hola. Hola. A ver, ti eres unha moza daqui de Sabucedo? Sí. Serás aloitadora? Sí. E como che deu por aí logo? Porque mi padre lleva yendo toda la vida, mi padre es de aquí y me animé, o sea, me animó él desde siempre y pues al final acabas picando. A los potros entré por primera vez con 14 y a las grandes con 16. E esa pasión ou ese... No sé, yo creo que es que se llevan la sangre, ¿sabes? Como pues tus amigos lo hacen, tu padre lo hizo y es que es inevitable. O sea, yo muchos años digo, no, este año que no, veñen. porque puede haber susto y luego acabas diciendo, venga, vamos. Non che dá medo? Sí. O sea, el miedo, respeto se le tiene siempre. O sea, el hecho de decir, te puede caer una coz, tienes que pensarlo porque te puede caer. O sea, y un pisotón puede ser lo mejor que te puede pasar en un curro. Si sales solo con pisotones, sal feliz. ¿Qué tienes que hacer? Yo al rabo no puedo ir, o sea, alguien que va al rabo tiene que ser pues muy fuerte, es quien realmente desequilibra a la bestia. O sea, yo ni siquiera puedo ir de segundo de cabeza, yo siempre soy la que salta Rapa. y bajo. No, salto y bajo, pero no puedo ser la segunda que cruza porque realmente yo tengo el brazo corto, siempre me tienen que cruzar por encima para que no me suelte o me caiga o tal, y siempre soy la que salto y bajo. Moi ben, Paula. Pois nada, veremos che logo ali, eh? Vale. Moita sorte. Gracias. Chao. Xose! Que tal, Marta? Como estás? A ver, chegou o momento aquí. A verdade é que sí, xa despois de 365 días xa estamos aquí a tope. A verdade é que sí, levo toda a vida e me gusta, me encanta, igual que os demais compañeros, non? Pero isto
somos unha piña e aquí estamos para disfrutar. Pois mira, desde os 5 anos que fun ao monte que me levou meu pai por primeira vez, até ahora mismo, pois eu ininterrumpidamente aquí estou, mentras me conservo así, claro. Os do rabo temos que estar eso, para evitar non as caídas que vamos a cair seguramente, pero si evitar os golpes contra o muro, é importante. Mira, teño 2 patadas na cabeza, si, unha teño 7 puntos e outra salín inconsciente, porque, bueno, aquí sempre hai golpes, é dicir, e eles teñen a parte de ganar. É algo moi especial, non sei o que sentirá un toureiro cando se pon diante do toro, pero nós sentimos algo moi emocionante. Vivimos con eles, nacemos con eles, queremoslle tanto que para nós son algo que forma parte da nosa vida. É unha loita de tú a tú, non é por ganarlle, é porque queremos demostrarnos que, bueno, aí estamos, un ano tras outro, é algo que heredamos desde hai moito, e aí estamos, non é máis. Vamos 3 sempre, un vai a saltar a cabeza intentando cansar un pouquiño o animal, porque claro, son tantos kilos, é unha diferencia tan brutal. Normalmente a técnica é coller a queixada, tapar un ollo e o compañeiro, cando canse un pouco o animal, vai e cruza. Chamamos cruzar, vale? Entonces, o do rabo tamén ten a parte fundamental de non ir contra o muro, de non deixarlo ir contra o muro, e quitarlle un pouco de tracción ao animal. E aí é cando temos que dominalo. Solo permitimos 3. Solo 3. ¿Por qué? Porque nos necesitamos que solo 3 personas dominen un cabalo. Senón non nos sentimos a gusto. Porque creemos que ese é o equilibrio xusto. Xa ves que estamos metendo os cativos, solo permitimos que os cativos e as cativas, porque están participando xa moitas cativas, empezamos a aprender a coller, a dominar a técnica e, sobre todo, parte fundamental, non ter medo. É unha das cousas máis fundamentales. Respeto, tratalos de tú a tú, e sabes que non lle vas facer daño e que eles tampouco teñen intención de facer daño. E nós querémonos con o corazón do mundo. Bueno, Xosé, moita sorte, valentía non che desexo porque sabes o que a tes toda, admírote un montón e vouche estar mirando, eh? Venga, moitas gracias, Marta, vamos alá. Vamos a por eles, Dios. Pepe. Hola. Que tal por aquí? A ver, estades aquí cos últimos preparativos, non? Pois sí, aquí andamos planificando o tema xa. Bueno, pero o espectáculo xa comezou, está piques de comezar, non? Sí, xa comezou, a xente ademais hoxe o primeiro día ten ganas, non? Está impaciente por ir aos animales. Ai, pois eu tamén. Queres ver? Como se fai? Vamos. Veña, explícame todo, non? Aquí cantos cabalos haberá agora mesmo? Sobre 220, máis ou menos, é o número de animales que é o número bo para facer esta tarea, non? Ter 2 posibilidades, non? Para ella a besta. Unha sería ir primeiro, decir, saltar e subir encima, e despois, por exemplo, no suposto que fora eu contigo, non? Pois eu iría polo lado e agarraría pola cabeza, e unha vez que teño media agarrada, tú baixas e agarras polo outro lado. Entón aí, despois empeza o traballo entre, de nós contra a besta hasta que para. Esa sería unha das maneiras. E a outra sería a inversa, por exemplo, subiría eu, e ti tirías que ir polo lado, tamén agarrar na cabeza, e cando ti a tes pola cabeza, baixo eu, e aí parámola. Un ano rompín un dedo, e outro ano rompín a nariz. Hai un factor que influye, non? É dicir, o físico se influye, non? Sobre todo na calidade como a loites, non? No meu caso, non? Eu tamén é ben certo que agora ando máis floxo que hai uns anos de atrás, non? Pero, bueno, eu sigo dicindo que aquí o que vale é a experiencia e a maña de cada un. No círculo do curro da rapa das bestas non se deixa ver o medo, aínda que está presente en cada intre. Fica no ollar das bestas, que se afastan nunha marea de coces e relinches, e fica no ollar dos aloitadores, agochada nun sentimento de beleza contraria, entre o respeto e a admiración aos contrincantes, entre o asombro e desconcerto dos que asisten á loita, vendo a fugaz fermosura do sufrimento de quen é dominado con orgullo no círculo do curro de Sabucedo. Que bonita é a tradición cando se converte en arte, eh? Que cousas máis fermosas dis ás veces. É algo innato, voceciña. Todo se pega, menos a fermosura. Estás feita toda unha poetisa. Ben, pois ata aquí o noso andaino pola rapa de Sabucedo. Levo a miña mochila cargada de crins, de bestas, de cabalos, de aloitadores e de moita tradición. Se tedes a oportunidade de visitar esta terra e esta festa que paga a pena de verdade. E nos vémonos a vindeira fin de semana, nalgún lugar onde haxa algo que celebrar. Adeus, e nos vémonos a vindeira fin de semana no Festival Folk de Ortigueira. Ata sempre.
especialista pido, por favor,